Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. E abrimos este segundo bloque deste Verán, Verán, dende este precioso entorno da Capela da Lanzada. Estamos moi ben acompañados tamén, como ben poden apreciar, polo vento. Temos un día soleado, pero o vento tamén nos acompaña nesta ocasión. Antes de nada, lembrarlles o inicio desta segunda parte tamén o noso Facebook, tome boa nota, facebook.com/programa Verán Verán, para que nos sigan a través das redes sociais. E agora sí, abrimos esta segunda parte falando cunha muller popularmente coñecida en toda Galicia, en toda España, e que apenas precisa de presentación. Ela é Yolanda Vázquez. Yolanda, moi boa tarde. Que tal? Moi boas. Estou pensando, Silvana, que menos mal que fai vento, porque senón coa calor que vai... Sí, eso digo eu, un buquiño de vento ben, o que pasa que tanto para vos temos aí a Ramón... Sí, polo son, que polo son é un buquiño máis complexo, sí, pero bueno. Os pelos, as sombras, estas pero bueno, dalle un toque, ahora levas as cousas informais, non? Tamén gustame así, despeiteado, non hai problema. Bueno, Yolanda, pois imos a falar deste Verán Verán. Contame un poquinho como marcha o teu, en que proxectos estás inmersa? Pois mira, a verdade é que así a primeira parte do mes de agosto gústame desconectar un pouco, despois xa, agora a estas alturas xa empezamos a pensar na próxima tempada e hai aí algúns proxectos diversos, non? Tanto de televisión como de outras cousas ao marxe da televisión, pero sí de comunicación, que bueno, espero que dentro de pouco podan xa materializarse. Polo tanto, temos o mes de agosto un pouco de relax e a partir de setembro sí, a primeira parte do mes de agosto, a partir de xa... Bueno, pois entonces xa estamos na parte de empezar a traballar, xa estamos empezando, sí. Sí, porque o curso escolar empeza a partir de setembro, por así decirlo, e con el comezan todos os proxectos, non? Claro, polo tanto, hai que empezar xa os últimos 10 días de agosto a poñer en marcha cousas para estar en setembro xa preparado. Bueno, coñeceremos e saberemos desas noticias, imagino, nos vindeiros meses, non? Sí, muller, seguro, espero. Pois saberemos, seguro, moito de Yolanda Vázquez. Para coñecer un poquinho máis a súa personalidade, a súa figura, contanos un poquinho, Yolanda, como unha licenciada en Filosofía e Ciencias da Educación remata de cheo no mundo da televisión e da radio? É que realmente non foi así. Unha estudante de segundo de Filosofía e Ciencias da Educación empeza a traballar na tele. Xa empezaches en segundo? Estaba en segundo cando empecé a traballar, sí. Bueno, a verdade é que eu sempre quixen ser artista, non? Iso de mamá, quero ser artista, que cantaba Concha Velasco, non? E ti vechelo claro? Eu tiveno claro, sí, desde pequena, claro. Bueno, venche un pouquiño tamén na... Era o que che iba a decir, na miña familia vivíamos a música, pois xa desde pequena, cando eu non tiña un ano aínda, meu pai xa marchou a traballar con Los Tamara, entón vivimos sempre con música na casa, e, bueno, queiras que non, a miña nai di que aprendín a cantar antes que a falar, non sei se é certo, o que sí é verdade que me gustou moito, e cando empeza a Televisión de Galicia, cando abre Televisión de Galicia aquí, pois ábrese unha porta que ata ese momento non pensabas, porque ir a Madrid a traballar pois parecía imposible, non? Entón empezas aquí e así foi, de casualidade. Bueno, como lembras eses primeiros piniños, esa primeira aparición, ese primeiro contacto con o mundo da tele? Mira, foi moi divertido, foi curioso, porque realmente enterámonos de que había un casting na Televisión de Galicia pola miña irmá, que, bueno, pois enteraron nunha cafetería, que escoitaron a unhas rapazas dicir que había un casting para TVG. Entón, miña irmá chamou a meu pai, porque meu pai coñecía o que aquela estaba de director da Televisión de Galicia, entón, oes, mira, que teño unha filla que quere, bueno, se pode ir ao casting, sí, tal. Entón, o mesmo día, eu estaba en Vigo, miña irmá vivía en Santiago, estaba estudando ali, dixeronme meus pais, por que non vas ti tamén? A proba era as 4:30 e eu collín un tren ás 2 da tarde. Decidino así, de súpeto. Preparadísima. Nada, cheguei ali, fixen o casting, coa miña irmá tamén, ali había unhas cantas persoas para facer o casting. Pois os 4 días chamaronme, dicíndome, era un martes, o venres empezas a traballar. Entón, cheguei ali, era un plató, no plató 300 a Televisión de Galicia, para facer un programa O que vai vir, con Vitoria Rodríguez, que hoxe está de novo na radio, despois de estar moito tempo tamén na Televisión de Galicia, a quen quero moitísimo. Bueno, pois empecé con ela, dixeronme, sentas aí e cando se acenda a luz vermella falas. Esa foi toda a miña preparación.
E cando se encendeu a luz vermella, falache. Cun sorriso, sí. Bueno, de todos os proxectos nos que estiveches inmersa, tanto en radio e en televisión, cal é, por así decirlo, aquel olliño dereito, aqueles proxectos, programas ou guietes especialmente cariño, e tamén por que, Yolanda? Mira, a ver, cada paso que das, se chegas aquí porque fixeches un camiño, non? E sen aquel paso, sen aquel tropezo non estarías aquí. Entón, a verdade é que todos os programas, todos os proxectos trouxeronme cousas, aportaronme moita ensinanza, pero sí é certo que, bueno, pois gardo con moito cariño a miña etapa na televisión de Galicia con Moncho Lemos. Foi unha etapa moi bonita, levábame moi ben con el, que Moncho segue aí na radio, non? E logo, por exemplo, en Madrid, na etapa na que sustituía a Neiga Artiburu, el corazón de, non? Na primeira, foi unha etapa moi bonita, con Miguel, o director, levábame moi ben, tiñamos moi boa relación e o traballo era maravilloso. Quizáis son dúas das cousas que recordo así con máis cariño, pero vamos, todos os pasos, como digo, trouxeronme aquí e foron importantes. Yolanda, radio ou televisión ou ambas as dúas? Non, a ver, hoxe en día digo xa por comodidade, non? Pero a min gustame a televisión, a min gustame a comunicación con imaxe, porque falamos moito máis que con palabras, non? Entón a tele transmite moito máis. Engancha a tele, é dicir, cando pases unha época, pasas poucas afortunadamente, pero sen estar diante dunha cámara, sen estar nun directo, sen estar nun plató, bótalo de menos, Yolanda? Sí, e ademais sí que é certo que cando volvín a facer Viva Más Tardes, pois hai na temporada pasada, sí, na televisión de Galicia, levaba bastante tempo sen facer programas de televisión, non? Aínda que nunca deixei de traballar, pero desempoñerme diante dunha cámara, e foi aquilo de empezar e dicir, vaya, se, como dicíamos onte, non? Frailes de León. Isto non se esquece, non? Non, xustamente, foi como, wow, estou aquí e non pasou o tempo, non? Bueno, falamos da televisión, eu quería falar tamén dos ratos libres, non? Xa que falamos da profesionalidade, do traballo. Que lle gusta facer a Yolanda Vázquez nos seus ratos libres? Son moi maruxa, a min gustame moito a casa. Eres caseira, sí? Son moi caseira, ademais gustame os labores da casa, e as labores tamén. Bueno, a ver, na casa. Gústame planchar, son unha pouco friki. Non, pois a xente que lle gusta... Sí, sí. E logo gústame facer labores, gústame coser, non teño moito tempo para iso, Entón, bueno, pois, a verdade é que non me queda moito tempo libre para facer o que realmente me gusta, pero, bueno, aproveito tamén para disfrutar da nosa terra, que temos lugares maravillosos, non? Sempre viaxar, estar cos amigos, sobre todo agora en verán, que ven xente de fora, e que todo o mundo ten máis disponibilidade, non? Para poder, bueno, pues xuntarse así un pouquiño. Bueno, Yolanda di que gusta moito a súa casa, pero teño entendido que tamén lle gusta moito o mundo dos cabalos. A pasada semana íamos conozco a Xacobe Pérez, que estaría encantado seguro de estar contigo e de falar do mundo dos cabalos. Eres unha gran apaixonada, non? Sí, agora estou un pouco retirada disto, pero tive en cabalo, montei a cabalo moitísimos anos, e o certo é que sempre que teño oportunidade, pois disfruto porque é un animal maravilloso, majestuoso. Afortunadamente en Galicia hai moita xente que se dedica a este deporte e a esta afección, porque xa non só hai que estar federado para amar os cabalos e para poder disfrutalos un día dun paseo, non? Nas praias, por exemplo, é maravilloso andar a cabalo. Sí, gústame moitísimo. E os animais en xeral, teño cans, teño 6 cans, dedicolles moito tempo. Si todos recollidos, teño que dicir que son recollidos, non só de protectoras, porque hai moitos animais que non chegan ás protectoras, porque hai xente que se quere desfacer deles e as protectoras non os acollen, non? Porque só acollen os que están abandonados pola rúa. Entón, pois, ao final, faste cargo deses cans que son desbotados polos seus donos e bueno, pois hai 6 na miña casa. Bueno, entón podemos decir fiel amante dos animais en xeral, non? Sí. Ainda que lles teño alerxia, teño que andar aí, non sei que maldición divina teño. Pero bueno, disfruto deles, sí, gostame moitísimo. Yolanda, neste entorno que temos, que significa para ti o mar e a praia? Ainda que teño entendido que a praia de pequena tampouco te apasionaba, non? Bueno, a ver, a min gustame moitísimo o mar. Non son unha gran amante da praia. Teño as miñas razóns, porque teño alerxia ao sal. Ti podes creer que se lle pode ter alerxia ao sal? Pois sí. Entón, paso bastante mal, porque, bueno, teño problemas na pel se toco area, non? E teño
continuamente lavándome con agua doce, esas cousas. Pero gústame o mar, realmente teño que recoñecer que cando fun a estudar a Santiago, colleu unha depresión tremenda porque non tiña mar. Eu nací mirando o mar, vivindo da vida, tiven a sorte de vivir nunha casa onde víamos toda a ría de Vigo, e botaba moitísimo de menos. En Madrid de noite, cando xa se facía noite, mirabas pola fiestra e había escuridade e logo fondo había luces, eu imaginaba que aquilo era o mar. Parecía que estaba ali o fondo, Sí, no, bueno, o fondo era Cangas, non? E a escuridade do medio era o mar. Bueno, Yolanda, pois imos a brindar nestes momentos polo mar, por eses proxectos que de seguro que coñeceremos nos vindeiros meses, polo vento, que tamén nos acompaña hoxe neste verán. E antes de brindar, damos paso a nosa compañeira Fátima Mella, que estivo no mercado Castrexo de Boiro, moi ben ataviada. E agora sí, moitísimas grazas, é un auténtico placer que estiveras connosco. Placer é Un o placer, meu. Yolanda. Que tal, Silvana? Hoxe metida de cheo no mercado Castrexo de Boiro. Teño castro, teño as pieles, teño o puñal de antenas, o casco montefortino. Tan só me faltan as pinturas da cara. Vaime faltar tempo para desfrutar de tanta festa. Pois vimos invitados a este mercado Castrexo, un pouco para meter un pouquiño de recreación dentro do mercado Castrexo que se celebra, pois bueno, un pouquiño de recreación tamén, intentar poñernos máis posible dentro do aqueles tempos, digamos. Levamos unhas escarbatinas, empezando xa polo calzado, unhas escarbatinas, estas chamanse grebas, que son unha protección para as pernas, para cando vamos a pelear e demais. Levamos nada, unha túnica, en realidad non ten moito máis, e o que levo despois por debaixo é unha cota de mallas. Isto é unha protección tamén para ir á batalla. Tocoume representar hoxe un pouco o tema guerreiro, e vamos un poquinho preparados para a batalla, pero nada máis. Temos aí a representación do que sería un castro feito con xestas, o cierre todo que delimitaría o campamento. Dentro hai unha distribuición de como podría ser. O que acaban de facer aquí antes as nenas, pois podes entender como unha representación dos piques que había antes entre os castros. Viñan antes dun castro a outro a loitar, ou ben por unha muller, ou por posesións. Usaban pieles como para protegerse y tal, y pues esto es piel de conejo y es hecho a mano. Dimos una vuelta y tal, y lo que tenéis es puestos donde podéis comprar cosas, collares. Nós somos un centro de maduración, que estamos en Noia. Nos seleccionamos os queixos que veñen dos Alpes franceses, italianos, suizos, e nos maduramos en Noia. Estou impresionada co tamaño destes queixos. Sí, aquí o tamaño importa. Sí, son queixos moi grandes, sí, ao redor de 40 kilos, 35, por aí máis ou menos. Xa levamos vindo desde a primeira edición, a xente xa nos conoce e moi contentos. Si responde, eu penso que a xente do pobo está moi contenta ca celebración desta festa. Se divirten moito, os vexo participar, así. Soy de Santiago, pero vivo aquí en Boiro en el verano y me encanta esto. Comprei xabóns, comprei joyas, comprei pulseras, de todo. A darlle un pouco máis de auge o que a Boiro para que traiga máis xente. Sí, intentamos acercarnos lo más posible a lo que era la música de aquella época. ¿Cómo era esa música? Pues era música pues muy movida, muy marchosa, muy de tierra, ahí alegre, para que la gente baile y se lo pase muy bien aquí. O ano que ven todos aquí en Boiro, na festa Castrenda de 2019. Castrenda, Castrexa, verdad? Castrexa, home, claro. Silvana, despedimos desde aquí o mercado Castrexo de Boiro, e que mellor maneira de facelo que con música.
Moitísimas grazas, Fátima, por esta reportaxe con esa música do Mercado Castrexo que damos. Nos continuamos neste verán dende este entorno da Capela da Lanzada falando de máis asuntos, falamos de máis festas con historia. Concretamente, imos a falar da Feira Medieval do Ferrol Vello, unha cita que asistiron os nosos compañeiros de Televisión de Ferrol, concretamente a nosa compañeira Verónica Vázquez. Ferrol Vello acoge como cada año su ya tradicional Feria Medieval. Este mercado, que ocupa todo el barrio ferrolano, congrega múltiples puestos de artesanía y talleres, además de actividades teatrales y musicales. Entre su programación cabe destacar el novedoso Campamento Medieval, además de un espectáculo de danza de vientre y, por supuesto, regalos entre los que se acerquen hasta aquí ataviados con rigor medieval. Aprovechen y disfruten con nosotros del medievo ferrolano. Miles de personas se acercaron a lo largo del fin de semana al barrio de Ferrol Vello para disfrutar como cada año de la ya tradicional Feria Medieval de la ciudad. Además de los 120 puestos en los que predominaba la artesanía y los platos de cocina elaborados, la feria incluyó 16 talleres de diferentes productos como jabón, telares, azabache, chocolate, madera, vidrio, lana o tintes y un total de 140 espectáculos callejeros. Los comerciantes, habituados a visitar las ferias medievales de toda España, resaltaron el carácter acogedor y familiar del mercado ferrolano. Sí, productos garrapiñados, chocolate, barquillos, tejas de almendra. Venimos de Zaragoza, venimos todos los años. Nos conocen muchos años y a vender, si sale buen tiempo es a vender mucho. Mira, aquí tenemos especias, tenemos té y por aquella zona de allí tenemos hierbas medicinales. El pimentón se vende muy bien, la cúrcuma, el té negro, el pakistaní, fruta del bosque, es lo que así la gente suele comprar más. Hay mucha afluencia de público, vienen tarde, pero bueno, al fin del día salen las cuentas. Nosotros vendemos coronas y tiaras, coronas de flores para las chicas, para los vestidos medievales. Tanto la pueden llevar como corona, la pueden llevar como una diadema. La pueden poner en la parte de arriba, en la parte de la frente y en la parte de arriba. Y las hacemos con una medida estándar, que así no tienes que hacer medida de cabeza. Se ajustan todas a cualquier cabecita. Nosotros venimos de Cataluña, de Barcelona. No, llevamos ya vendiendo 6 años. A nosotros nos gusta mucho, muy acogedora y muy familiar. Los más pequeños también contaron con actividades propias que se desarrollaron a lo largo de las 3 jornadas, como una ludoteca con una treintena de juegos de carácter gratuito y un campamento medieval en el que se desarrollaron combates con espadas, arcos y ballestas. Moitísimas grazas, Verónica, por esta reportaxe e por achegarnos todas as actividades que aterran grazas a esa feira medieval de Ferrol Vello. E nos, co seu permiso, en estes intres, imos a tomar uns minutos de descanso. Queda con noso artista da semana, con Alex Millet, coa súa música, e axiña estamos de volta aquí neste verán con moitísimos máis contidos, así que queden connosco. Lloro enfrente del espejo y veo mi cara llenita de miedo, toda oscura. Dios, primavera, se marchó el color. Veo que no piensas en mí y yo no paro de pensar en ti. Mi cabeza ya no sabe responder a estas preguntas que me matan, sin saber a dónde ir, sin saber qué responder. Estoy mejor sin ti. Volaré como una golondrina, alcanzaré mis objetivos. Volaré, volaré, volaré a mi manera de volar. Volaré, volaré como una golondrina, alcanzaré mis objetivos. Volaré, volaré, amaré a mi manera de amar, amaré. De nuevo comienza el día, otra vez sin ti, sin tus secos labios, tus bellas miradas ahora están perdidas por mi habitación. Me despierto del sueño aturdido y me digo espabila, chaval,
Y de pronto la ventana del amor se abrió de par en par y volverán a llegar y volveré a sentir lo que ahora no siento por ti. Volaré como una golondrina, alcanzaré mis objetivos. Volaré, volaré. Amaré, a mi manera de amar.